Bon, cando non vai o corazón, o que temos que facer é axustalo para que poida mudar de pel, reinventarse, esquecer o que estaba de non ser. Xa non ten por que doer o que agora vai no alén. Cando non, bon, cando non vai o corazón, é tempo de renovar cada determinación, coller aire, respirar e de novo camiñar por algún raio de sol, pintar unha nova cor para unha nova canción. Cando non, bon, cando non vai o corazón, non convén mirar atrás, porque o tempo que pasou xa non vai voltar. Agora compre agardar, dispoñer, reorganizar, tal vez deixarse levar para que poida repousar. Cando non, bon, cando non vai o corazón, nada nos pode faltar. Temos que recolocar todo no seu lugar para que poida bombear aire fresco, latexar. Xa podemos espallar, o ceo volve brillar. Cando non,